Bos días, benvidas e benvidos a unha nova edición do Carambe Xornal. Comezamos o Carambe Xornal co alumnado de Educación Infantil que celebrou o 30 de xaneiro o Día da Paz, dunha forma moi especial que nos encheu de valores e boas emocións. O alumnado máis pequeno demostrou que con pequenas accións tamén se pode facer grandes cambios. Fixeron unha receita moi orixinal, a pócima da paz. E coa paz continuaremos cos xogos tradicionais e coas súas relacións interxeracionais. O día 3 de febreiro, o alumnado de cuarto de primaria tivo a sorte de recibir no noso colexio algúns membros da FAMO que nos falaron de xogos tradicionais da súa época. Hola rapaces, a que xogades? Pois xa ves, construindo barquiños de Lego. Pois este curso tuvimos moita sorte. Descubrimos xogos moi divertidos cando viñeron os da FAMO, acompañados por Xavier Branco. Mira que sabe esta música de Moaña. Que vos parece se hablamos algúns xogos tradicionais cos que xogaban os nosos maiores? Sí, a mí gustoume moito un xogo de auga que utilizaban barquiños feitos con cachos de madeira. Mirad o vídeo con atención e veredes. Sí, pero de papel tamén De papel molla, pero estes no, pero xa en verde, ahora está seco, pero en verde, pero verde a flotar, verdad? Bueno, pois a veces, polo regato abaixo, tirábanse estes barcos e o que chegaba antes a unha meta. Claudia, a mí encantou escoitar o son da carraca. Si, o Lats é un xogo sonoro que se usaba no Entroido. Adiante, vídeo! Presentativo, este é a carraca e está un pouco agarrotada, leva moito tempo sen funcionar e non funciona así. Entonces, para facela sonar, fago así. E para rematar non podían faltar os xogos simbólicos. A min chamoume moita atención a historia dos muñequitos. Non os perdades esta explicación tan curiosa que nos deu Xavier. Adiante, vídeo! Estes bonecos, cando nas primeiras emigracións da xente galega, a veces tiñan que emigrar, quedaban os fillos aquí, foron a muller ou foron home, cos avós e tal, e como non tiñan fotos, o que levaban eran simbólicamente os seus fillos feitos así. Que chulada, Unha muller ou un home. Recuperemos os xogos tradicionais. Interesante, verdade? Case tanto como a excursión que fixeron os nenos de quinto de primaria a Santiago de Compostela. Efectivamente, os de quinto realizaron no mes de xaneiro unha emocionante excursión a Santiago de Compostela, unha cidade chea de historia e cultura. Sexto, que queren contarvos algo moi especial, a nosa radio escolar. A radio escolar é moito máis que un micrófono e uns cascos. Nela apréndese a falar con claridade, a escoitar os demais e a traballar en equipo. Na nosa escola temos algo moi especial. Unha radio escolar. Na radio falamos das novas do cole. Facemos entrevistas. Falamos de libros, deportes e música. E o máis emocionante, tamén emitimos en directo. iso significa que nos podes escoitar no mesmo momento no que estamos falando. Pero imos lle preguntar aos alumnos e alumnas do sexto que é o que fan.
ti? A radio escolar é aprender, crear e comunicar. E para vos, que vos aporta a radio? Na radio aprendemos a falar con claridade, a confiar en nós, a traballar en equipo e a escoitar os demais. Cada programa convértese nunha oportunidade para investigar contidos e contar historias que importan. Ademais, na radio escolar contamos as novas do cole, facemos entrevistas, falamos do tempo e poñemos a música que nos gusta. Pero é ainda máis emocionante, a radio en directo. Sí, cando falamos en directo todo ocorre nese mesmo momento, non se pode repetir, así que hai que facelo ben. Cando facemos radio en directo todo se volve máis emocionante, porque sabemos que alguén nos está escoitando a vez que falamos. Por iso a radio escolar é tan valiosa, porque dá voz ao alumnado, aumenta a creatividade e transforma a aprendizaxe nunha experiencia compartida e divertida. A radio escolar non se escoita, a radio vívese! E como vos organizades para non trabucarvos? Seguides un guión ou algo parecido? Si, un programa, como todo, precisa na orde, por iso usamos unha escaleta. Pero tampouco nos podemos esquecer do técnico de son. Correcto, sen el a información non chegaría á audiencia. Por iso, coordinarse co técnico e seguir a escaleta é unha parte fundamental de facer radio en directo. ¡Ata pronto! Grazas. Ana, como vemos da radio non só se aprende comunicación, aprendense moitísimos máis aspectos. É unha experiencia única, xa que cada emisión en directo é unha aventura. Estou totalmente de acordo, Hugo. E ata aquí rematamos a conexión de Radio Quintela. Moitas grazas, Ana e Hugo. Pois sí, agora vexamos que fixeron os alumnos e alumnas de terceiro de primaria. O proxecto deste ano do cole de Quintela é coas mans na terra, así que estamos aprendendo moito sobre a horta. Os nenos e nenas de terceiro van explicar no seguinte vídeo como puxemos en marcha a horta deste curso. Este ano pusemos en marcha a horta do cole, empregando unha técnica que se chama non cavar. Consiste en plantar sen cavar antes. Así o fixemos. Unha vez desbrozada a horta, empezamos. Primeiro aireamos e brandamos a terra, empregando o bieldo. Despois quitamos as raíces grandes que quedaron pola terra. Para que non medren ervas malas, hai que cubrir todo con cartón. Fixemos estacas de madeira. Gravamos as estacas, marcando onde irán os bancais, onde plantamos e onde os camiños de paso. Atamos cordeis nas estacas, así fixemos as liñas para separar as zonas. Coa carretilla botamos o compost sobre os cartóns, aproximadamente uns 8 centímetros. Nos camiños pusemos estruturante para non esvarar en riba dos cartóns. ¡E listo! ¡Xa podemos plantar! Que boa pinta ten, verdade? Seguro que con eses produtos ecolóxicos conseguiremos uns pratos de 5 estrelas. Seguimos agora cos alumnos de primeiro que, aproveitando que o proxecto deste ano é coas mans na terra, fixeron unhas hortalizas traballando as STEAM. que neste trimestre convertéronse en auténticos exploradores dos números e dos insectos. O alumnado preparou un divertido concurso de cálculo mental para os seus compañeiros e compañeiras. Para iso empregaron as regletas, unha ferramenta moi útil que nos axuda a comprender mellor os números a través das cores e das formas. Ola, somos a clase de segundo. Neste trimestre fixemos un proxecto moi divertido. Aprendemos moitas cosas sobre os insectos.
Investigamos que son os insectos. Aprendemos que teñen 6 patas. Tamén que teñen antenas. Construímos abeillas con las regletas. E tamén fixemos amantes e soan niñas. Tamén xogamos con as regletas. Aprendemos a sumar e a calcular. E usamos as regletas para facer insectos. Propuxemos un reto a todo o cole. Serían capaces de calcular o seu valor? Deixamos todo no corredor. Fixemos premios para os ganadores coa impresora 3D. E medallas por participar. Decoramos todo con pincel e rotulador. Moi bo traballo, rapaces. E isto foi todo por hoxe en Carambexo TV. Grazas por vernos. E ¡Ata a próxima! Thank you.